que denuncia das terribles discriminacións que padecemos as mulleres en todos os lugares do planeta, queremos alzar a voz para construir outra humanidade. Está abrindo que non ten volta atrás. Non é posible seguir facendo o que estamos facendo con residuos. Non é posible. Calidade moi dificilmente podemos topar ningunha rúa en ningunha cidade onde vixan Sanxenxo que teña este nivel de calidade e este nivel de estética tamén. Este espacio es tiempo, es historias, es aquello de lo que nosotros y nosotras somos herederos y herederas.